A día de hoxe temos 5.177 casos activos, hai dúas semanas eran máis do doble, eran máis de 10.400, e destos 5.177, 49 atópase en UCI, o que supoñen un 80,77% menos que o pico da pandemia. 120 están nos hospitais, baixan 24 con respecto ao día de onte, chegou a haber máis de 1.200 hospitalizados, estamos con 120, e o resto, os 5.008, se recuperan nos seus domicilios. Onte volvemos, lamentablemente, a registrar dúas mortes. Por lo tanto, xa levamos 2.592 personas falecidas, os que, por suposto, sempre, sempre recordaremos. Somos a terceira comunidade, sempre estamos entre a primeira, a segunda e a terceira comunidade con menos pacientes en UCI. En porcentaxe estamos no 5,8, máis do doble na media de España, 14,7. E en canto a ocupación hospitalaria, estamos no 2,1% de cama ocupada por patología COVID, menos da metade que a media de España que supera os 4,7 camas por eh, patoloxía COVID. Sin dúbida, polo tanto, podemos constatar a evolución epidemiológica boa que vamos a consolidadas nas últimas semanas. O número reprodutivo instantáneo sigue manténdose por debaixo do 1, o que indica unha evidente disminución na transmisión da infección. Un total de 125 concellos non registraron caso nos últimos sete días. Supoñen 43 concellos máis, que é o último 29 de agosto. A incidencia acumulada a 14 días está a baixar cada xornada, o descenso acelerouse nos últimos días, a tasa está en 172,8, cunha baixada do 33% con respecto a unha semana. O 92,5% dos galegos que conforman a población diana susceptible de vacinación están vacinados cunha dose. Por lo tanto, máis de nove de cada dez galegos teñen como mínimo unha dose da vacina. E 85,8% con, con datos de onte de población susceptible de vacinarse atópase xa definitivamente vacinado con doble dose. Cales son os objetivos? Coñecidos a 19 de setembro queremos finalizar a vacinación de doble dose de todas as personas de 12 ou máis anos ese objetivo, ambicioso, sin dúbida, temos que exceptuar, evidentemente, as personas que ainda están pendentes por distintas causas. Son men menos de 200.000 xa que imos seguir dirixindo hacia eles a repesca. Pero o objetivo era comenzar o curso escolar con toda a población escolar vacinada. Se si é posible, con doble dose, eso conseguiremos o día 19 de setembro, ou, como mínimo, cunha dose que o temos conseguido. Este sábado imos abrir os centros de vacinación masiva para que calquera galego, insisto, calquer galego ou calquer galega poda acudir a calquera dos centros de vacinación masiva a vacinarse coa primeira dose, sin cita previa. Insistimos que non é necesario solicitar cita previa o sábado, os recintos feriais ou os lugares xa coñecidos nas sete ciudades galegas se pode ir tranquilamente, sin notificación previa a vacinarse, calquer galego ou galega que aínda non estuvera vacinado coa primeira dose. En esta mesma liña, aproveitando que xa os universitarios empezan a poblar os campos, os sete campos universitarios, durante o próximo 13 e 14 de setembro, luns e martes da próxima semana, imos habilitar puntos de vacinación nos sete campos galegos, onde vamos a recibir tamén a personal administrativo, a personal docente, a calquer tipo de persoa que traballe no campos universitario, onde estará instalado un lugar axeitado para poder dispensar a vacina a calquer persoa. Tamén se incita previa que durante o próximo luz e martes no ámbito da Universidade de Galega nos sete campus poida necesitar a vacina todavía. Música